A estes ciclistas non lles pon medo ningún obstáculo e o seu mérito traduciuse no éxito deportivo e tamén de público que acompañou o sexto descenso urbano da Vila de Sarria, unha proba que foi organizada polo clube DH Galicia co patrocinio principal da Deputación. Unha proba xa fixa no noso calendario debido á súa espectacularidade polo seu percorrido, non? Que transcurre por as rúas máis senlleiras desta vila de Sarria. Un evento deportivo xa fixo, como decía, no noso calendario, importantísimo para a nosa provincia e, sobre todo, para toda a comarca de Sarria. Participaron na competición un cento de corredores e Sarria aproveitou o trazado para dar a coñecer algúns dos seus atractivos. É precioso este recorrido que temos, que baixa por todo que é o casco histórico de Sarria. Entonces, este ano temos a pantalla baixo onde vemos como baixan as bicicletas desde arriba do Campo da Feira hasta baixo este malecón, onde se pode ver eso, o bonito que é Sarria, todo o que hai que ver nesta vila tan fermosa. No descenso, os ciclistas enfróntanse a unha chea de dificultades ata chegar á meta. O recorrido tiene moitos obstáculos, son 20 estruturas de madeira, cada unha delas tiene diferente tipo de dificultad, alguna porque son moi largas, outras porque son moi técnicas, hai saltos en cortado, hai saltos en curva. Esta espectacular proba ciclista non ten rival en Galicia. Esta prueba es una de las más importantes que hay en Galicia en cuanto a descenso urbano y también se puede decir que en España es una prueba que es puntera. Do éxito do sexto descenso urbano da Vila de Sarria dan fe a espectacularidade das imaxes e tamén o público, tanto visitantes como veciños da vila. Vimos a mirar o descenso urbano este de aquí de Sarria, que é espectacular, vamos, é un traballo impresionante. Este ano, xa viñamos o ano pasado, e este ano ainda se superaron, o sea, que moi ben. Pareceme complicadísimo, a verdade que sí, é perigoso algúns dos saltos, incluso, bastante, sí. Moi ben, é moi entretenido. Fantástico, isto é unha maravilla. Isto é o que hai que potenciar, estes eventos, sobre todo aquí en Galicia, e, bueno, e Sarria tener un evento así, pois, cando en outras cidades como Barcelona, Valencia, tienen estes eventos e aquí nunca se veía isto e agora se empieza a ver e isto é, hai que potenciar estes deportes. E despois de tanto esforzo, o podio e o recoñecemento do público foron a mellor recompensa para os homes e mulleres que competiron na prova.